Están aquí, mira, xa comezo. Están aquí, non, non queda moito. E da pouquillas de todo. Vente para cá, chacho. Habrá que seguir, non? Dando sí, sí. Que tal están? Boas, boas. Están todos riquísimos. Podemos amosar un pouco o prato, non? Que nos indica que non quedou ningún. Nin quedou ninguna, todas boas. Da gusto comelas. Pero que nos pode dicir? Que te gustan, ya vostedes? Están buenísimas. Cantas van a tomar? Bueno, ya tomamos una docenina, ya las probamos. ¿Asturiana, vostedes? Sí, sí, de Asturias, de Sixón. ¿Por ahí ostres también o qué? Habrales, habrales, ostres. Y teño moito queixo también. No, es ninguna, ¿eh? No, es ninguna, ¿eh? Ninguna del mundo. A ver, cómo... Muy buenos días, cabaleiro. Hola. ¿Cómo vamos de apertura das ostres? A ver, ¿cómo lle damos? De momento, ven. Ben, de momento hai moi pouca xente, pero bueno. Este coitelo de mentira, eh? Non é como desde verdade, é mellor, eh? Tamén se for de verdade, o mellor era moi peligroso. Non cortarse, non? Exactamente. A ver, botámosle un pouco de limón ou non? Si, sí, si, sí, de limón xa lle botamos antes, pero bueno. Por botalle limón que non sexa. Que tenga as ostras que lle gustan? Unha sustancia a mar. Di que conserva todo o mar aí, non? De verdade é que si. Sí. Saben a agua de mar. Están moi ricas, eh? Toma un pouco de viño ou non? Con pan casi que non, non. Un bocadillo de ostras nunca se viu, eh? Ahora, mañán, o viño non que vai moi ben. Un pouco de agua ven moi ben, eh? En bocadillo casi que non, facemos un bocadillo de ostras, non? A verdad que non. Estás aí descubrindo o mundo. Graciñas por atendernos. Vostede vai a atacar aí as ostras? A las ostras crudas, lo siento, pero non me gustan. Non me gustan as ostras. Pero crudo no. Ah, e que fai vostede aquí? Pasando ben, porque hai... Pasando ben esperando por unha amiga para tomar ese, outras ese bo plan. A vostede gusta as ostras? É que me fixeron daño unha vez e agora non podo tomalas. Ou sei que non se poden tomar. Toman, tome ostras, que son moi ricas, tome ostras. Aquí vemos que todo, algunhas que a verdade que xa casi non quedaron aquí nestes diferentes stands. Por certo, hai que dicir que hoxe non está chovendo logo de esa xornada que tivemos onte de tantísima choiva que caía en todo o país, aquí na ría de Vigo, no sur, non está chovendo. Temos un día bastante agradable, por aí sei que ven de novo a banda, vai seguir soando durante todo o día a música, imos poder tomar estas auténticas delicias do mar. Moi bons días. Bons días. Como vai o tema das ostras? A ver, virámonos un poquinho. Sí, señor, vai moi bon. Xa te vin antes, non? Que collías unha bandexinha, non? A ver. Un par delas. Un par delas, nada menos. Unha non chega nada. Unha non chega nada, non? Están moi boas. Están fresquiñas, boas, boas. Que teñen as ostras para quedar con elas? Para min ten un sabor como ao mar. É unha cousa moi ao mar, moi natural, moi rico. Un sabor bo. Que tal sentan o estómago con esa fama que teñen? A min, ben, hai xente que di que non sei, cada un ten un gusto diferente. Para min están moi boas. Digestivas, ademais, teñen poucas calorías, creo que teñen tamén unha chea de vitaminas e, sobre todo, que teñen moita auga tamén, non? Ese sabor do mar. De mar, de mar. Bueno, cal é o plan para hoxe? Nada, mandarlle unha tapiña máis e ir marchando. Veña, Graciñas, bo proveito. Podremos facer moitas cousas hoxe aquí en Arcade, por exemplo, poderíamos ir a dar unha voltiña por esa maravilla que é o Castelo de Soutomaior, que está moi pretiño, ver a Illa de San Simón, que tamén a temos moi pretiña, ou esas pequeniñas iñas que temos aquí na Ría de Vigo, en fin, ver esta paisaxe deliciosa e degustar as ostras, ese auténtico sabor a mar para os máis atrevidos.